Bos días a todas e a todas. Supoño que xa tedes elexidos os xoguetes, contos e debuxos que ides a expoñer, ou se vades a coller unha desas cousas nada máis. Tamén un espazo, que lle imos a chamar vitrina, e teredes feito cartel, e limpas as pezas, así que, en principio, xa temos todo para facer a nosa exposición. Oxe, o que vos vou a dar é uns truquiños para que as vosas pezas luzan o mellor posible, vale? Se vosotros xa tedes claro como queredes expoñer as pezas, non hai ningún problema. Se queredes, pois podedes escutar os meus truquiños e a ver que vos parecen. Eu teño elixidas as miñas pezas. O que me interesa, que vexades que teño un mogollón de xoguetes, vale? Así que eu vou collelos e vou collelos todos na miña vitrina. Ala, teño un mogollón. Teño un mogollón, pero vosotros non podedes velos, verdad? Porque están moi desordenados. Pois entonces vou facer outra cousa. Vou ordenalos. Así, en filas. Ala, teños moi ordenados, pero que tampouco os podedes ver. Truco número un. Hai que ter un equilibrio entre moi desordenados que non se van a ver e moi ordenados que tampouco se van a ver. Así que vamos a intentar unha terceira cousa. Vamos a deixar estes un pouco máis abertos. Vamos a poñer estes aquí un pouco máis ao centro. E vamos a poñer estes aquí un pouco máis para atrás. Ahora xa os vedes un pouco mellor. Estes vederos perfectamente, porque están diante e non teñen nada diante. Estes ahora tamén os vedes bastante ben, porque, aínda que están nunha segunda fila, non teñen nada diante. Estes de atrás, como están separados, tamén os vedes un pouco, non demasiado ben, porque son da mesma altura que os de diante, e tapanos un pouco. Así que vou facer unha cousa. Vou coller e levantalos. E agora xa os vedes todos ben. Vedelos todos ben porque os de diante ben se ven, os do medio non teñen nada diante, estes de atrás están máis altos. Xoguetes pequenos diante, na segunda fila os que sin ter nada diante para que se poidan ver. Estes últimos teñen que ser ou os máis altos, ou temos que levantarlos de alguna maneira. Como os levantamos? Con unhas peanas. Así que agora vou vos enseñar uns truquiños para facer unhas peanas. Estas que puxen aquí, bueno, son latas, saqueilles o papel de fora, son lisas, non están mal. Pero claro, imaginade que eu quero coller e poñer estes dous xuntos nunha peana, pois con isto non me vale. Vamos a improvisar unha peana que nos quede bastante ben. Apartamos os xoguetes e vamos a facer esa peana. Entón, collemos dous botes, que podían ser aquelas latas, que poden ser uns botes de, non sei, estes son de flan, pero podían ser de yogures ou de guisantes ou do que a vosotros vos parezca ben. O único que é importante que teñan a mesma altura os dous. Entón, colocamos os botes, poñemoslle un libro encima e quedarás unha peana un pouco feucha. Así que, terceiro paso, collemos un folio. Sabedes, eu collín un folio que está reciclado. Importante reciclar. Poñemos o folio e doblámolo de maneira que quede plano, pero que a parte de diante tape ata o chan. Entón, agora temos unha peana blanca que non nos vai interferir con os nosos xoguetes. Entón, agora eu xa podo poñer os meus xoguetes. Están altos, ben se ven, e podo poñer outros por diante, porque tamén se van a ver ben. Pero imaginade que quero poñer solo un xoguete pequeno. Así que, outra maneira de facer unha peana. Collemos unha lata para poñer o noso xoguete pequeno. Que pasa? Que esta lata, claro, é un pouco fea porque está vendo que é unha lata. Así que, truco. Collemos unha tira de papel. Unha tira de papel que cortamos da mesma anchura que a lata. Medimos ao redor da lata e por detrás poñemoslle un celo para que non se nos mova. Poñémola. Está a medias porque nos falta a tapa. Así que collemos outra vez o papel, poñémolo así con un lápiz, facemos o debuxo e facemos un circulillo que enseña igual que a media da lata, de maneira que agora xa podemos poñer o noso xoguete pequeno. Repasamos, xoguetes pequenos diante, si van ao centro non poden ter os de diante, tense que poder ver, atrás xoguetes en peanas. Para que, ou ben, son os xoguetes máis altos, ou ben, temos que poñer as peanas para que se vexan ben. Pero imaginemos que non queremos poñer detrás xoguetes. Detrás, as cousas máis altas que temos son os contos. Moi ben, pois vamos a poñer un conto. Collemos un conto, o meu conto, e Blancanieves. Entón, eu coño o meu conto, quero poñerlle a cuberta, abro un pouco,
Esa está, es poña cuberta. Pero resulta que non queres poñer a cuberta. O que queres poñer é un conto dos de dentro. Entón, ui, que me pasa? Que o libro non se me vai aguantar aberto. Entón, teño que buscar a maneira de que isto, ui, de que as follas se me queden donde eu quero, que quero que se queden aquí. Como fago isto? Moi ben, pois poño sobre o chan, collo unha tira de papel fil da cociña, vedes? Que non tedes papel fil de cociña, non pasa nada. Facedes unha tira con papel normal de folio, colledes un lazo, calquer cinta nos vale para facer isto. Que pasa? Que o fil transparente, o que nos vai a permitir é que eu podo poñelo xusto encima do debuxo. Poño por encima do debuxo, levanto o conto, doi a volta por atrás. Poño un cacho de cinta encima da outra e vedes, xa queda pegado porque o fil non necesita pegarse con nada. Que resulta que non teño isto, que teño que usar un lazo. Pois o único que teño que facer é que en vez de poder ir, vedes, aquí vai polo medio, pero en vez de poder ir polo medio, pode ir xusto polo ladiño. Poñedes o lazo polo ladiño e pola parte de atrás dades ou ben un nudo ou vedes ou ben pegades un cacho de lazo contra outro cacho. Ese está. Xa nos queda. Que pasa? Estas follas vas a seguir movendo. Entón, facémolo a un lado e facémolo a outro. Ou ir de pé, ou estar perfectamente aberto, vai se nos ver ben, e podemos ir poñer un xoguete diante, porque tamén se vai ver perfectamente. Pero, ademais de contos, ou en vez de contos, quero poñer o meu debuxo, ou debuxos. De acordo, collemos un marco de fotos, non ten que quitarle a foto, porque iso nos vai nos dar igual. Entón, poñemos o noso marco de fotos, e poñemos de diante o noso debuxo. O noso debuxo horizontal, vale? Pois o noso debuxo horizontal, damos a volta e ponemos horizontal. Non vos estaré derrindo do meu debuxo, non? A ver, fixemo que puide. Pero non temos marco de foto. Pois solucionámoslo de outra maneira. Vamos a coller un libro. Abrimos un pouco o libro e poñemos o debuxo adiante. Volvemos ao mismo. Que se é horizontal, pois poñemos o libro así e o debuxo en horizontal. Resumindo, cousas pequenas diante, o que vaya polo centro ten que poder verse, non pode levar outro xoguete diante, o que vaya detrás ten que ser ou ben máis alto ou temos que poñelo encima de unhas planillas. E con eso, todos os nosos xoguetes, todas as nosas pezas que poñemos na vitrina se nos van a ver perfectamente. Unha cousa que poñemos nas vitrinas dos museos é que hoxe non vamos a poñer nesta exposición. Cartelas. Ves? Non as vamos a poñer porque vosotros non podedes ler o que está aquí escrito, así que mellor non o poñemos. Que levan as cartelas? Pois as cartelas dicen un pouco que é o que estamos expoñendo. Pois imaginade, isto é un dragón de madeira. Pois iso é o que poñeríamos ao lado de cada cartela, o que é. Como na foto non se vai apreciar, pois non vos vou facer pasar ese traballo. Pero hai unha cartela que sí é importantísimo que poñades, que xa pode ser un poquinho máis grande. E o vosso nome e de onde sodes? Que queredes poñer a vosa idade? Perfecto, tamén a podedes poñer. Así, cando vexamos as vosas vitrinas, saberemos que é a vosa. Unha vez que rematedes de facer todo isto, unha vez que vos quede a vitrina xa chulísima que vos vai a quedar, eu estou completamente segura de que vos vai a quedar chulísima, pois pedides a un adulto que vos faga unha foto e que suba ao seu Facebook esa foto. Para que todos a poidamos ver? De acordo, pois para eso ten que poñer ou cancelo, eu son o Museo de Pontevedra. Mañá en sábado, ás 6 da tarde, o director do museo vai facer a inauguración da exposición no Facebook do museo. Entón, mañá ás 6 da tarde, tedes que ter subidas todas as vosas fotos. Que resulta que, polo que seña, non podedes subirlas para ese día. Bueno, pois a ver, subídelas un día despois e logo nosotros vamos a poder seguir vendoas, vale? Pero guai sería que todos para a inauguración xa tuveramos subidas as nosas fotos. Unha última cousa importante que sempre se nos olvida. Non me señades chefalleiros. Unha vez que teña xa feita a fotografía e xa teña subida no Facebook, hai que recoller as cousas a donde estaban. De acordo? Non me señades pillos. Bueno, pois, encantada de conocervos e ata a próxima.